Comeza a feira do automóvil híbrido eléctrico de Ribeira. A Praza de España está xa chea de vehículos buscando comprador. Hoxe foi a inauguración oficial nun lugar no que se espera pasen centos de persoas durante a fin de semana. A Praza de España de Ribeira alberga dende hoxe e durante toda a fin de semana a Feira do Automóvil Híbrido e Eléctrico. Trátase da 7ª edición dun evento que pretende promover o transporte sostible e respectuoso co medio ambiente. Está organizada pola Asociación de Empresarios de Ribeira co fin de fomentar a compra de vehículos e dinamizar o sector comercial e a hostelería ribeirense. Como son os coches híbridos, no cual pois é unha percepción onde poden ter todas as unidades e ver a disposición de cada cal. Tamén quería darlle as gracias tanto á Xunta de Galicia, á Diputación, como non ao Concello, tamén pola colaboración que ano tras ano nos están trasladando á asociación para poder levar a cabo todo este tipo de eventos, e tamén é certo que seguiremos traballando, seguiremos apostando por Ribeira. Sabemos que este tipo de eventos dinamiza o sector comercial, sector de hostelería, sector de restauración, e eso é o que temos que darnos conta. Nós, polas ganas e polas ansias que temos de seguir traballando, sempre en colaboración co Concello, esperemos traballar con eles codo con codo, porque indistintamente de moitas discrepancias, sabemos que os empresarios levamos as cousas para fortalecer, digamos, Ribeira. Dende o Concello agradecen o traballo realizado pola patronal ano tras ano para organizar a feira, que neste 2025 conta con novidades como a presenza de Tesla. Xa son 6 anos nos que Ribeira consolida unha mostra de vehículo híbrido e eléctrico co que estamos dinamizando a hostelería e tamén o comercio da nosa localidade. Sabemos que este tipo de eventos congregan a moitísimas participantes, moitísimas persoas que se achegan ao noso concello para coñecer as últimas novidades que hai no respecto aos vehículos de última xeración e sobre todo aqueles que deixan unha pegada de carbono menor no noso territorio. Sabemos que o vehículo eléctrico e híbrido é unha das fortes apostas que está facendo a Unión Europea neste momento de camiñar cara a unha economía descarbonizada e, por tanto, é unha importancia fundamental que tamén as localidades e vilas máis pequenas teñamos tamén a oportunidade de ver in situ cales son as últimas novidades con respecto aos vehículos híbridos e eléctricos. A Praza de España acollerá o evento durante toda a fin de semana, agardando centos de visitantes que poderán coñecer a fondo marcas e concesionarios na busca do vehículo idóneo.